Unha Arousa para a xente do mar, para a xente do común. Así de contundente rematou o manifesto conxunto lido na concentración contra a construción dunha nova nave no Porto do Xufre, impulsada por unha empresa privada para unha mariña seca. Goberno local, confraría, asociacións de mexilloeiros e outros colectivos uníronse nunha movilización contraria a este proxecto que tachan de aberración. Estamos aquí toda a sociedade da Arousa para manifestar a nosa posición contraria a esta construción e a este uso dun porto que foi pensado para dar servizo a xentes do mar da Arousa e satisfacer as súas necesidades. Piden a paralización inmediata da construción da nave e que Portos de Galicia revogue as autorizacións concedidas. Defenden que o espazo ten que ser empregado para dar resposta ás necesidades do mar, un sector productivo clave para o municipio. Para o uso deste espazo debería seguir dar prioridade aos proxectos da xente que vive do mar. Foron varias as solicitudes presentadas para que os mariñeiros e mariñeiras da Arousa teñan aquí un verdadeiro porto de primeira, reclamando esta superficie portuaria para outros usos e proxectos de gran interese para a economía local e para a mellora ecolóxica e social. E poñen tamén o foco no impacto paisaxístico ambiental que, segundo defenden, provocaría a nova nave nesta zona. Parécenos incomprensible que nun entorno natural e paisaxístico como a illa da Arousa, Portos de Galicia permita usar este enclave de grande singularidade como si fora un polígono industrial. Acusan a Portos de Galicia de primar os intereses particulares dunha empresa antes de pensar no ben común e en especial nas xentes do mar. Avanzan novas accións na rúa, pero tamén noutros ámbitos. O Concello ameaza con levar o asunto á xustiza, mentras que no estritamente político o proxecto vai ser levado ao Parlamento de Galicia a través do deputado socialista Julio Torrado.